señoras e señores, prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia, cociña en directo aquí na TVG. Sempre dicimos que a receita é cousa vosa e os cociñeiros hoxe veñen con ganas. Xa os poñemos nós, que pasen Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Que pasa, rapaces? Que tal? Como estamos? Como estamos? Muy bien. Onte, que? Muy bien. No. Sí? No. Muy bien. No. Eu alegrome cando unha amiga lle vai ben. Quero que saibas que triunfou a túa receita, Sí. Na casa estaban vendo o programa, miña tía, miña nai, a familia, e gustoulles moito. Logo tiña que haber ganado eu. Pero non gañaches. Igual houve tongo. Igual non. Igual lle trajo un amigo. Como fas ti habitualmente. Bueno. E a nosa querida Begoña, mira como ve, mira xa. Me levo xa uns días sin vir, eu sabía que me extrañabades. Moito, moito. verdade, A ver, como estás? Eu estou de maravilla. Sei que tiveches moito traballo, non? Tuve un traballo, estivemos ca Feira do Viño. Sí. En Monterrey, sí. Dixeron que fixeras cartos para enterrar. A tope. A tope. Vou-te enterrar a ti. Sí, sí. Pois eu voulle dar caña a este. A este? E logo, por qué? Veño preparada. Teño a mente preparada para darlle caña. Mi má, que lle pasou a esta señora? Cambiáronla. Mi má, como ves, Sí, a tope. Bueno, pois mira, seguro que queredes saber que imos cociñar hoxe. Sí, sí. Claro. Sí, pois imos ver que é o que nos trae o noso queridísimo Choni da Coruña. Queríamos decir como fago eu a salsa de tomate, que depois me sirve para añadir o peixe, a carne, o que seña, porque aparte de ser mariñeiro tamén me gusta plantar algo. Entonces teño uns tomates, que fago? Poño un pouco de cebola, allo, un pouquinho de sal e un pouco de aceite de oliva. Poño o lume e o sofrito, o sea, o deixo repochos, creo que se dice pochar. E o deixo ali fretir bastante. Cando vexo que está todo sofrito feito, e añado os tomates cortados en trozos pequenos. Unha vez que está todo na tixola, llevo dando voltas ao redor dunhos 15 ou 20 minutos hasta que vexo que a salsa está feita. Cando a salsa está feita, quito, a paso para outro cacharro e aí a deixo para cando me faga falta para botarlle un peixe, unha carne, unha pasta, e así é. Moitas gracias. Gustoume, Choni, que utilizas esa palabra que utilizamos todos de cacharro, que é similar a couso, chollo, chisme, que se pode utilizar para calquera cousa na vida. Eu non é así, Xulio. Sí. Chollo, couso, chisme, cacharro... Digo, como pocha Choni, Como pocha, Choni. Bueno, que vos parece? É festa do tomate hoxe, non a voltas Sí, con prato. unha tomatada. Unha tomatada. Ti que vas facer? Eu vou facerche unha receta de película. Unhos tomates verdes fritos. Vale. Como te quedas? Perfecto. Unhos tomates moi Vale. ricos. Unhos tomates verdes que non están verdes. Son de color verde, pero están maduros, Ah, vale. Begoña, a traballadora de Berín que fixo cartos para enterrarse. Pois nada, eu vou facer unha sopa fría de tomate. Vale, moi ben. Con langostino e requeixo das neves. Como? Sí, sí. Con langostino e requeixo das neves. Sí. Moi ben, quero ver toda a tomatada que tedes aí. Ai, Mira. Dios mío. Mira que pasada, Canto tomate. Sí, mira que Que bonito. E isto é todo tomate galego, o sea, feito aquí. Quero dicir, cultivado aquí, ainda que Sí. son hai raza foránea, Sí. é todo tomate galego. Mira, este é meu. Este é teu? Este é meu, sí. Xa ten mala cara. Sí, home. Que sabes que o tomate, isto saberedelo vos mellor que a min, pero o tomate, canto máis feo, Mellor está. sabe. Verdad? Home. Mellor sabe. Entón ti colles os sí. tomates feos, todos. Normalmente xa se che fan eles. Sí, non? Sí, eu non lle boto nada, entón xa bonitos non Non salen. lle botas nada? No, nada. O ningún tipo de sulfato ni nada? Boto ortigas da auga, cortas ortigas, meto nunha tina, deixo que chova, e cando recollo esa auga de 15 días, boto por encima para fertilizar. Non está nada mal eso das ortigas para o tomate. A ver, que tomates vas a utilizar? Que vexo que hai moita variedade por aquí. Eu este, Vale. e se lle uns tomates pera, Vale. así. Sopa de tomate vas facer e vas a utilizar tomates pera Sí, e tomates teus. tomates meus. Tomates teus. Vai. Sí. Vale. Un híbrido de Ríos. Moi ben. Do país de Ríos, non? Sí. Moi ben, que maravilla. Xulio de Silleda. Os verdes. Eu vou coller estes, que son moi chulos. Pero estes tivémolos no Can Ande, estes son os mexicanos, Son non? os mexicanos, son os mil tomates, que están maduros. E os toques ves que están maduros, Mira, fixade, os teñen pel, porque veñen así. sí, chamanlle cisalis Pero tamén. sácase Quites. e Esto, quedase. con esta pel faise unha infusión que é moi boa para diabetes. Capel. Sí. Pero este tomate, o sea, este tomate está criado aquí, pero non é de aquí, é mexicano. Ningún tomate daqui. Ningún tomate é de aquí. Todos viñeron da América. Como a pataca. Como a pataca. Ah, pues no mismo barco. Viñeron no mismo barco. Como a pataca, pois non Sí, sabía. pero mira que chulada, ¿eh? ¿Ves?
Pero ti tócalo, está maduro. Son verdes, pero están maduros, porque un tomate Son preciosos. Sí, vermello. o que pasa que son pejañentos. Sí, pero Ahora quedou Da moredo resina. pejañento, ves, da resina. E que vas facer con eles? Vounos rebozar. Vale. Vounos rebozar e despois voulle facer unha salsiña tártara para acompañalos. Pois veña, Vounos fretir. arrancando. Quen solicita a miña presencia primeiro de vos dous? Eu que sei, o que queiras. Pois Que queres algo- aprender a fazer primeiro? Contigo por falar. Por mí. Veña, que vas facer? Que se vexa na casa. Espera, Pon o bol por aí. Que se poño o vexa. boli aquí. Aí non Mira. se ve, aí. A miña sopa de tomate empeza así. Espera, Vale. corto os Vamos ver como tomates. empeza a sopa de tomate de Begoña. Hai que sacar o cu, ves? Claro. Cortamos tomates. Como para unha Sí. ensalada. Eu, por exemplo, corto os tomates, leva a amiga de pan, vale, leva vinagre, leva aceite, leva sal, e un dentiño de allo, sin o nervio do medio. Depois o señor xa quitalo, para que non repita tanto, vale? Co nervio non repite. Pero eso é como un gazpacho. É como un salmorejo. Un salmorejo. Pero a min gusta me chamarlle sopa fría de tomate, sabes por qué? Porque Porque- así traigo máis para cá. Claro. Porque se dis que é un gazpacho, dixo, iso daqui non é. Non é gazpacho, co gazpacho leva verdura, máis verduras. Bueno, vale, perdona, É salmorejo. Como ves desde que traballas, Ai, Dios mío. Mira, vale, calquer tomate que nos guste, ten que estar maduriño. Ves que colorciños teñen? Sí, tirando máis ben a maduro, entón. Ah, maduro, sí. Vale. Así. E despois vamos botar o sal ao gusto. A mí sí que me gusta, ves, o tomate cando como así só, ou con atún, ou co pan, tal, sí que me gusta que teña un toque salgado. Sí, a mí tamén me Sabes, gusta. aceite e sal. Sí. Sí. A min o sal encántame no tomate. Un salvo ou unha boa escama, riquísimo. Gústame o pan tumaca tamén. Home, é que con bo tomate gustache casi todo. Todo que leve tomate. Además, o pan tumaca é unha cousa curiosa que sexa catalán, porque leva pan e tomate, que máis daqui tampouco pode, Non pode verdad? ser. É unha cousa bastante curiosa, pero sí que está moi rico. Gran invento dos cataláns, gran invento o pan tumaca. Vamos botar un pouquiño de aceite, así. Ole. Vamos botar xa un pouquiño de vinagre. Aí. E un pouco de auga. Sí, eso que é? É auga. Auga. Sí. E agora, mira, a bola de pan, Unha bolaza. aí está, Unha mira. ensalada, ata o momento unha ensalada. Agora xa... E agora xa vamos a cambialo. Aí. E o pan ten que ser do día. O pan, o mellor é que sea do día anterior. Ah, vale. É mellor. Normalmente se deixas na nevera desde tamén o día anterior, moito Isto mellor, que estás colle facendo. Claro, que Vale. colle máis concentración de sabor. Vale, o sea que Así. podría ser unha receita, xa que nos gustan tanto as receitas de aproveitamento, podría ser. E cos tomates estes que xa te están quedando maduros, perfecto. Podémolo ter nunha botelliña que nos aguanta uns 4 ou 5 días na nevera. Oh, Así, moi ben. é para facer unha cena rápida, non é nada mellor que Que eso. enchoupe, Si, agora que enchoupe, vou botar un poquinho máis de auga. porque non enchoupou bastante. Non enchoupou bastante. Así. Mi má, isto, o sea, déixalo cantos minutos? Pois agora vou ir machacando así un pouquiño, uns 8 ou 9 minutos, para que vaya collendo todo o jugo Vale. o pan. E listo, vou botar un pouquiño máis de aceite. Vale. Recordamos ya a xente da casa que si quere pode deixalo desde o día anterior Sí, na neveira. Na neveira. Vale. E mentre ti machacas, eu vou ver a Xulio. Moi ben. Xulio, Hola. que tal? Muy bien. Mira, estou preparando unha salsa tártara, cañetas, Moi que vai nos servir para acompañar os tomates, pero sírvenos tamén para acompañar un pescado á plancha, un pescado cocido, unha carne asada, unha carne á parrilla, calquera Pero cousa. a salsa tártara é un pouco fortiña. No, é moi suaviña, xa verás. É unha salsa que se basa en encurtidos, que vamos a utilizar alcaparras, mira, ves aquí. Alcaparras, aceituna, pepinillo, ovo cocido, un pouco de cebolleta, un pouquiño de mostaza e mayonesa. Moi ben, se alguén da casa quere opinar acerca da salsa tártara, dos tomates, como lle gusta facer os tomates ou comer os tomates na casa, se os planta, incluso cultivades tomates, chamade ao teléfono do programa e comentade aquí en directo con nós, porque esta é a Cociña en Directo a Televisión de Galicia. Se a salsa tártara vos parece un desastre, tamén podedes dicilo, se non vos gusta a salsa tártara. E, por certo, imos repartir cartiños, 50 euros primeiro e 50 despois. Atentos ao que pase no programa, porque axudamos na cesta da compra. Veña. Bueno, pois mira, xa teño todo picadiño, ahora vou ir dando un pouco unha idea das proporcións que vou utilizar, vale? Sí, por favor, porque senón Mira. isto pode chegar... Isto entendo que sí que hai que seguir máis ou menos a receita, porque Sí, che que podes se non podes desconfigurar a facer, salsa. claro. Mira, Vale. Bueno, pois son 4 cucharadas soperas de mayonesa. Vamos a utilizar unha cucharadinha de postre de mostaza. Vale. Vale? 4 sopeiras de mayonesa, unha de postre, De
de mostaza. De mostaza. Un pepinillo picadiño. Vale. Media docena de aceitunas, sin hueso, tamén picadiñas. Antes de que sigas, Begoña, que che parece isto? Bueno, veño a aprender o que xa sei. Pero está ben, está ben. Está ben. Ficou ben. Ficou ben. Sí. Un huevo picado, Vale. un cuarto de cebolleta, Un cuarto de cebola. de cebolleta, Ah, de cebolleta, unha cebolleta, perdón, un cuartiño de cebolleta, Sí. unha docena de alcaparras, máis ou menos. Moi ben. Vale? Ti crees que faría bo pinche nos teus restaurantes? Sí, posiblemente sí. Sí, pero que sigas as túas receitas, Sí. non? Bueno, a min gustame que tamén teñan creatividade. Eso In- mola. Incluso el. Sí, home, deixaría así, guiado. Pero bueno. Bueno, Bueno. ahora simplemente trátase de mesturar todo. E ahora remexes. Mima, que cousa. E ao final de todo vamos a picar un poquinho de perexil que lle vai aportar un poquinho de color e frescor. Que lle parecerá isto Choni da Coruña? Choniño vai gustar, Ti xa crees verás. que lle vai gustar? Eu penso que si é un home de mundo. El falou dunha salsa de tomate e ti estás facendo aí unha tártara. Bueno, é unha salsa, empezamos igual. É verdad. Salsa fixestes. Claro. A ver que é o que nos di. Que pase, por favor. Choni, da Coruña. Queridísimo, que tal? Buenas tardes, eu cojonudamente. Como estás? Bárbaramente. Benvido. A ver, eres moito de salsa tártara ti. Bótate pa diante, bótate pa Eu, diante. como podes ver, me gusta comer. Xa, no, bueno, pero eso, hai xente que lle gusta comer e non engorda, e outra que sí. Sí, pero é raro se come se corta. Non hai palleiro sin palla. Bueno, eu como moito, E senón que mo digan a mí. E de profesión mariñeiro. Eso sí, Ni eso sí má. que non se pode negar. Non se pode negar. Moitísimo. Gustache o mar. Sí, sempre me gustou, porque aparte que como non che gusta o mar estás jodido. Estás traballando no mar a contragusto, mellor vaite porque... Estás fastidiado. Claro. Vamos ver a salsa tártara aquí que está facendo Xulio, porque ti falabas de salsa de tomate, pero isto non che fixo nin caso. No, pero eu vou facer unha receta con tomates, este é acompañamento, Que cañota sácame todo de quicio. Sí, de hasta contexto, a min, dis. hasta a min, no, de quicio, de quicio. Date conta que a que fago, o sea, que dixen eu, ti date conta que é feita nun barquiño pequeno, movéndose, non tes todo, faz o que podes. Xa, O sea, que é unha salsa fácil de facer. xa é algo sinxelo que, Claro, porque- o que ti te tiñas que adaptar tamén. no teu Exactamente, exactamente. Se vas a unha cadirada de pinto ou maragota, aproveitas o que te, depois faz unha salsa de tomate co que hai ali, Claro. estás plom, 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 plom. traballo. Agarrando as botando llamaba as potas. Eso que hai. Eu a salsa teño a lista. Vaslle dar a probar a él. E ti? Eu despois, pero primeiro el que é o convidado. Acércate pa diante, Choni, acércate pa diante. Para que A se ver, che que che vexa ben. parece, Choni? Aí. A ver, Choni, que che parece isto? Eso despois vai acompañar uns tomates fritos. Non está mal, pero para me gusta este quizás un pouco con moita mayonesa, non sei que lle botache, que lle botache? Mayonesa e mostaza. Que, Un pouco de máis. Que me estás Espera, contando? Choni. Un pouco de máis. Empezas ben, Julio. Empezas moi ben, Julio. Sí, señor. Empezas o programa. Cuidado, Como que tens que empezar. ten un toque dun encurtido que lle Sí, vai moi ben. botoulle. Vai moi ben. É que el disfruta moito así A cando, ver, cando eu sí. levo. Donde hai unha culler para min? Onde hai unha culler para min? Ui, Que quero probar iso tamén. esta está sin usar. Esta está sin usar, veña, déxeme. Poquinho, non moita. Era, aí. Me voy, Está bo, pero para o meu gusto ten un pouco de mayonesa. Ten un pouco de mayonesa para o meu gusto. Está moi ben. Notase yo un curtido. Sí. No, Hombre. está como ten que estar, No, está, a min gustoume. E faltan os tomates aínda. Ainda, claro, isto vai ser acompañamento da... Bueno, a ver Os si tomates. te vai ganando pouco a pouco, Si, home, si eu confío en que sí, xa verás. Porque, a ver, Eu son un tío moi legal. moi legal. Moi legal. Ti ves aquí, camao no corazón. No corazón ou no bolsillo, depende onde me cadre. Vale. Pero vamos ver a Begoña, vente. A ver, Begoña, O ponte meu aquí. podes facer, o meu podes facer no barco. A ver. É unha sopa fría, tes os Sabes. tomates, tes o pan, a auguiña, aceite, estou co allo. por agua nós non temos falta. No, No, por eso é auga non. verdad. Botamos Son unha maravilla. A que cuidamos. E mira, sácolle o nervio este para que non repita. Xa traio sal Porque iso é incorporado. o que repite, Sí. normalmente, do Sí, año. sí. Sí. E O grilo. O grilo, chamo. Na miña casa sí, nosotros non sei. Ah, vale. Pues, eu vou non dicir como diste na túa casa. O grilo. O grilo, vale. E cantos dentes lle botas? Pois agora voulle botar un dente. Un Sí. dentiño. Mais ou menos como tiño o defunto do meu abuelo. Tiño un dente sol. É unha pregunta para o concurso, e cantos dentes tiño? Xa che digo. Ai, Dios mío. E que vas facer con todo isto? Pois nada, agora ves que xa está todo amoecido. Sí.
Aí está. E agora vou no turbinar xa. Ah, Vou no triturar. vale. E eso podes agardar así nunha botella desta, agardámoslo na nevera, cando nos apetece, ras un pouco. Pamba. Temos pinta marajota, por maravilla. Cocémola, botamos ya salsiña por encima, así en fresco. Maravilloso. A ver que lle parece a xente da casa a receita de hoxe. Hola, que tal? Boa tarde. Víctor, escoitote pouco, pero escoitote. Que tal, como estás? Estou ben, a vos que tal? Moi ben, aquí estamos, cociñando con tomates. Gusta o tomate? Sí, a mí gustame de moitas maneiras. Ai, sí? Sí. A ver, pero como máis che gusta? Mira, como me gusta máis é asado ao forno. Ese é bo. Ese é bo. Aso ao forno, porque, bueno, teño un amigo que é cociñeiro, enseñoume aí unha receta aí atrás. Entonces, con un pan de centeno e o tomate asado ao forno con pimenta, con albahaca e con unhas especies sobre un papel de forno. E despois pones unha ceitina de león encima con un queixo parmesano rallado, eso está buenísimo. Está, Moi claro. ben, moi ben, Moi ben, eh? moi ben. Moi ben. Tens que vir un día traer unha receita, ou esa ou parecida, Sí. Sí. Home. Xa, creo que nos imos ver pronto. Pero vente, ó. Home, claro, como? Vale, pois Bien. xa está firmado. Un bico, Aí. vente ao programa. Venga, outro para vos. Venga, hasta logo. Chao. Que maravilla. Choni, teño que pedir que te sentes ali na Sí, zona de problema sufridores, se che parece ben. Como e no? vaslle botando un vistazo a todo, vale? Perfecto, Porque pa aquí vou. ti xa tes máis ou menos isto preparado, non? Si, vou empezar cos tomates cando A ti me salsa digas. tártara. Que faz? Estou triturando, xa che dixen que va a triturar. Pero vamos a ver, xa che dixen moitas veces que para triturar hai que avisar ao chef. Pois vou triturar. Vale, Porque pois te mira, enteres. mentres trituras, para non montar o escándalo á xente, Vale. vamos ver que opina Galicia do tomate. Ti que crees, que opina cousas boas ou malas? Boas, Boas? seguro. Sí, sí. Seguro que son boas? Encántanos o tomate. Encántanos o tomate. A ver, Galicia, como está o tomate? De tomate nos gustan las variedades nuevas así, el tomate negro, Tomate de aboa, Tomates de pera. tomate corazón de boi, el tomate en rama. Me gusta sobre todo en ensalada y con capellán. Tomates rellenos o simplemente abierto con orégano y al horno. A diario, si no es en ensaladas, gazpacho, las frituras siempre llevan tomate. Sí. Por ejemplo, si como tortilla le pongo tomate. Si como, no sé, por ejemplo, pan, igual la típica tostada de pan con tomate. Allí desayunamos el tomate. Sí, pero no echamos en el pan y eso. Lo hacemos trituradito y nos lo ponemos en el pan. Aunque está bueno, pero no comemos habitualmente. Gazpacho, salmorejo. Ahora en el verano se hará ese. A mí me suele repetir bastante. Lo probé una vez en mi vida, el gazpacho, y nada más. Después nunca me surgió. Begoña! Que pasa? Acabaxe ou que? Estou en ello, sí, xa está. A ver esa sopa, por favor. Mira que pinta ten. Pero isto pinta máis trituráchelo aquí non fixemos maxia da televisión, non fixemos maxia. No, no. De verdade que triturou durante o vídeo. Sí, sí, mira. A ver como che quedou iso. Espera. Proba de sal. Espera. Botáchelle sal ou non? Botelle, claro. Ai, claro, que lle botache antes, a ver. Boa. Está boa, eh? Boa. Está mellor que a tártara de Xulio. Home. Boa. Xulio está por aí que me... Queres un pouquiño? Queres un pouco, Xulio? Despois. Despois, no. Cunha pajita. Despois cunha pajita. Vai, cunha pajita, ti. E agora que vas facer? Ora vou na ir colando. Ah. Así, para que quede suaviña. Vale, para que non queden os restos non, do tomate. Claro. Vale, Sí, sí. da fibra toda do tomate. Que buscas? Que queres? Estou cacharreando. Estás cacharreando? Sí, mira, xa está. Vale. Entón, cólala así e dá Ahora vou eso colando. Moi ben, como se nota que eres cociñeira profesional, Home, xa levo uns anos. Sí, cantos? Por mira, non che vou dicir os anos que levo, desde os 17. Desde os 17? Sí, cantos teño? 19. No, teño 36. Ai, pois entón xa levo media vida. Media vida, sí. Media vida, eh? Sin parar, Sin parar, nada. Mima. Sin parar. Pois mira. Porque me gusta moito o meu traballo. No, xa se ve, Sí. Xa se ve. Entreteste, Sí. Disfrútalo. Sí. Verdad? E cun traballo tenche que gustar. Pois mira, a mí tamén me gusta presentar cousas, ves? Sí. Sí. A Además, se che nota. Paso ben. Vou ver que fai Xulio, mientras tanto. Xulio! Veña. Aquí hai moi pouca parcialidade, Eu... Cada un xoga as súas armas. Ela hoxe está xogando moi ben. Ela hoxe está sempre xogando xoga moi ben. ben. É moi aguda, ela. Sí. Bueno, Xa me mira. dixo que me va dar un dos seus outos da lá. Bueno, mira, teño dous tipos de fariña. Mira, o dos tomates, eu quero que os vexa a xente sí, na vouche casa. explicar ahora. Porque os tomates estes
Fixadevos que tomates, Sí, son diferentes, mira. Que curiosos son. Espera, voy a apartar aquí. Tranquilo, que se Para ve ben pola vexa cámara agora. de arriba. Ti eses tomates córtalos e parece que están verdes. Ves? No, pero ti toca. Están terniños. Ah, sí. Teñen un poquinho máis de consistencia, un poquinho no, bastante máis consistencia que os outros, Pero vamos a ver, son verdes, pero están maduros pero están maduros. e saben parecido aos tomates que coñecemos nós de toda a vida. Son un pelín máis ácidos, Vale. pero por eso a mayonesa para compensar esa acidez. Ah. Entendes? Pero como aquí nos adiantamos aos acontecimientos sempre. Ti deches a probar a Choni, non fun eu. No, eu non digo de Choni, que Choni é imparcial, pero eu vexo te coxo pa un lado, pero é igual. Mira, E que vas facer agora un poquinho con de eles? sal aos tomates, vale? Vale. Entón, deixos aí mentras salan e vou mesturar dous tipos diferentes de fariña. Unha fariña de trigo normal e unha fariña de millo precocida que hai en todos os supermercados, vale? Moi ben, temos pregunta de concurso para a xente. Con que reboza Xulio os seus tomates? Con que reboza Xulio os seus tomates? 50 euros en xogo, Vale? Dúas fariñas. Dúas fariñas que mesturo así cunha varilla. Que fariñas Fariña eran? de trigo e fariña de millo, E que máis? huevo e pan rallado. Pan relado. Vale, Vale. moi ben. Non nos vamos a repetir tampouco máis veces, No, que no, estes días... No, xa simplemente fomos. fariña, huevo e pan, Catro e pan cousas, relado. para a xente da casa. Fariña de trigo, Vale. fariña de millo, ovo e pan relado. Vale, moi ben. Pero non nos repitas tampouco máis veces. No, só. no. Fariña de... Trigo, fariña de millo, ovo e pan relado. E pan rallado. Eso. Vale. Cando Vamos a ir facemos cantando un poquinho de rebozados, aceite. cando facemos rebozados, sempre nos entra a dúbida, non? Sí. Como é a orde? É A hora importante de rebozar. a orde de primeiro. Claro. Fariña, neste caso de trigo e de millo, Ajá, ovo ajá. e pan relado. Vale. Vale? Bueno, entón, é moi fácil porque é por orden alfabético, vale? Vale. Entón, esta fariña, por que mesturamos as fariñas? Sí. Para que nos tupa un poquinho máis a superficie do tomate e nos faga unha costriña arredor. Vale, é importante sacudir a fariña para non ter moito exceso dela, Exceso de vale? fariña. Xa. E digo eu, se ti na casa plantaches uns tomates, os normales, Sí. os que temos, Sí. quedanche maduros, podes facer esta mesma técnica, rebozar? Sí. Exactamente igual. Eu recomendo que non estén demasiado maduros porque senón desfanse moito. Ah, claro. Simplemente por A eso. pachurra. Eso é. Claro. Pero senón, sin ningún problema. Vale, vale, vale. Ves, vamos deixar que enchopen un poquinho aí. Moi ben, moi ben. Pois mentre vas rebozando, Sí. creo que hai xente que quere gañar 50 euros. Hombre, como non? Como non, Ves? Además, como dixeches poucas veces, verdad? Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Con quen falamos? Con Antonio. De onde? Da Coruña. Bonita cidade, a Coruña. A ver, Antonio, Sí. ti eres moito de tomates ou non? Bueno, máis ou menos. Como máis ou menos? Ora vas me dicir, Sí. son máis de chuletón. Exactamente. Xa, Eso sí. xa. Bueno, pois un chuletón con uns tomatiños aí, unha parrillada de verduras. No. Sí, non está mal, non está mal. No, mellor pataca frita, non? A ver, Antonio, contame, que ingredientes leva o rebozado de Xulio? Por 50 euros? Pois fariña de trigo, fariña de millo, ovos e pan rallado. 50 euros que van para a Coruña, 50 euros para a Coruña. Moi ben, Vale. Antonio, que tal se che dá a ti cociñar? Pois bastante ben, Ben? Sí? Sí. Pois xa bastante que se che dá bastante ben, tes que vir. Bueno, eso xa me é un pouco máis difícil. Xa, ves, xa, pa chamar ben que andamos finos, pero para vir concursar, xa, non? Vai, non pasa nada. Anímate, hombre. Un bico xigantesco, vente se queres, que aquí eres ben recibido. O que teño ganas é de ir pola túa terra, por Arzúa? Vamos, Sí. claro, é que cá non queren por Arzúa. Sabes que vos chaman arzuano, non? Claro. Claro. Teño ganas, porque ali teño comido moitas encherolas. Ves, pois tens que vir por Arzúa. Pero xa, mira, podes vir ao programa, ves por ordes, desde a Coruña, despois vamos para Arzúa. Yo que no, o restaurante casa... Non sei que casa me vas decir, pero en calquera caso, Antonio, non pasa nada. Vente polo programa, de verdad. Casa Nené. Sí, home, sí que coñezo, non vou coñecer. Sí que coñezo. Antonio, un bico xigantesco. Vale. Veña, chao. Chao. Gracias. Chao. É que ademais é o restaurante do meu mellor amigo. ¿Ah, sí? Sí. Bueno. Mira, ¿ves? Como ¿Ves? quedan doraditos. Moi boa pinta, Con Con esto
Báixese un pouco o lume. Báixese un poquinho o lume para que non se fagan demasiado. Vale. E vou seguir botando o resto para completar. E isto despois con salsa tártara. Isto despois vou acompañar ca salsa tártara. Pois turno de Begoña. Pasamos a pelota por outro lado. Begoña. Mira o que estou facendo. Ai, langostinos. Sí, sí. Mira. Píntate. Mira como se asentan. E para despois poñer o plato bonito. Guai, que me encantan os langostinos. E coa sopa fría esa de tomate. Van quedar riquísimos. Hola. Mira. Que ben, Claro. Sí, poderíamoslo facer, por exemplo. Isto de guarnición, un ovo rallado, un pouquiño de pan así tostado, e un cachiño de xamón. Calquer pescado que teñamos así, que nos sobrara mellor un pouquiño de merluza. Poñemos un pouquiño de merluza cocida no centro do plato e venga, para dentro. Ai, Choni. Como aquí? Ti que dis, de poñerlle langostinos á sopa fría, que? Que? Non te ríes, gusta xo? Justo, pero langostinos tamén podes poñer eu que sei. Vente para aquí, vente. Se non son langostinos que sean percebes, tamén Que vale. sexen percebes, tamén. Por pedir que non sexa. Pero mira, ven, mira como recende. Bota aí o nariz, mira, bota aí o nariz. Ya ves yo que non anda con tonterías. Botaslle a sopa fría de tomate. Sí. Langostinos e creo que lle vas poñer outra cousiña. Sí, mira, teño aquí requeixo das neves. Ola, requeixo das neves. Está riquísimo. E vou montando así un pouquiño, leva pimenta, leva sal. E agora un pouquiño de nata para lixeiralo. Así. Que che parece isto, chaval? Pois unha obra de arte. Verdad? Gracias. Despois fala de min, Xulio, pero Choni chegou xunto a Xulio e dixo bah, sabe moita mayonesa. Bueno. E ahora a Begoña dille unha obra de arte, Unha obra de arte. Pero xa che dice que eu estou tan imparcial como un árbitro caseiro. O sea, comigo non hai problema. Vale. Como un árbitro caseiro, Bueno. Mira que maravilla. Un pouquiño. Mira que maravilla. Mira que textura queda. Que texturiña. Vamos ver os tomates. Mira os tomates fritos. Este tamén fixo unha cucada, Sí, eso tamén. Eso Tamén o arreglou, pero a base de bien. Arreglou, non tía. O arreglache a base de bien. Ainda de todo, Que crack. Bueno, estades acabando, non os dous? Estades rematando xa os platos. Moi ben, pois Choni, séntate outra vez, sí, que xa vas probar en breves, porque eu, mentras tanto, voulle contar 4 cousiñas a Galicia sobre os tomates. As tomateiras enchen as hortas galegas no verán. Agora, a todos nos gustan, pero, aínda que parece incrible, antes non se lles daba moito valor. Mesmo había unha cantiga popular que decía non te mates por tomates, mátate por ter amores cunha solteira. Cousa bastante curiosa, verdade? Neste século XXI están tan de moda que cada día aparecen máis e máis variedades autóctonas con nomes preciosísimos como Convento, Corazón de Miño, Corno ou Amadeo de Monforte. En ensaladas ou en salsa, ensalada ou salsa de tomate están de vicio, pero tamén lle dan un toque aos guisos. Sen tomate non habería gazpacho, dende logo, e tampouco salmorejo. E hoxe non teríamos nin fritura, nin sopa. E tomade nota, se ides polo Brasil, ali fanlle festa ao tomate. Xente lista, temos que aprender deles, porque os brasileiros controlan moito e controlan de tomates, sobre todo. Ou non, Xulio? Sí, e de salsa. E de salsas, é verdade, de salsas. Son moi de salsas. Que é curioso que non haxa unha festa do tomate en Galicia, non? Habrá que Pois sí, facela. mira que hai tomates vos, Verdad? Porque danse moi ben. Proposta pos alcaldes, festa gastronómica do tomate. A primeira na historia de Galicia, festa gastronómica do tomate. En calquera sitio podes facela. Tomatina esa que Non, fan como a a tomatina non. Festa gastronómica do tomate, como a tomatina non. Non, porque eso é un... É que nós non tiramos comida aquí. Nós comémola. Claro. Non? E reutilizámola. Moi ben, Xulio? Sí, Mira que gusta. bonito, sí. Gústame. A ver se gusta Eso. a Choni, que... Proposta de empratado de Xulio. Está cortando eses tomates mexicanos, como se chamaban? Mil tomates. Mil tomates, cortándose á metade. No, simplemente vou colocar un pouquiño da mayonesa maldita. Sí, a salsa tártara. Eses tomates verdes fritos coa salsa tártara. E non máis, hai que comer mesturado e xa está. Esto pago. Eso vou non sacar para que non se Vale, chope perdón, de aceite. Perdón, por vou ver mentras tanto o empratado de Begoña. Eu xa estou. Ai, mira, a muller de Berín. Que bonito. A ver, contame un pouco que fixeches aí. Pois levan os tomates, simplemente os cortei así de maneira diferente. Vale, diferentes tomatiños, cherry. E pois o langostino coloqueino. Moi E ben. despois, na parte de abaixo, leva un poquinho do requeixo ca nata. E agora,
E agora vou levar a sopa de tomate. Pero vale a botar por riba? Por riba. Vale bañar. Cando veña a probar. Vale. Varlle poñer nos fuciños, non? Exacto. Por veña, coloca Vamos aí allá. xa os teus pratos. Ven, por favor, Choni, que é o momento de probar. Ven por aquí. A ver, ahora... Espera que o vexe. Espera, ponte aquí. Por favor, Choni. Espera, que se vexe. Eso ten que se que vexe. Poñer as gafas para verlo mellor. Aí está. Aí vai. Vamos. Ui, que baño máis bonito. Mira, por baixo leva o requeixo das neves. E pregunta, con que tipo de queixo utiliza hoxe Begoña? Que tipo de queixo utiliza hoxe Begoña? 50 euros en xogo. Podedes chamar o número de teléfono que aparece aí na pantalla. 664 48 34 19, o teléfono do programa. Requeixo. Das neves. Por favor, sodes o peor, sodes o peor. Proba, Choni, por favor. Como no? Vai probando. Ten moi boa pinta, Gracias. Sí. Tamén gustou. Empezamos por esa sopa de tomate. Ten. Esa sopa de tomate frito, con requeixo, con tomates, langostinos. Non importa, a máis ou ver, menos vai coller o mesmo sabor. Eu non quero seguir sendo malo con Xulio. Non, que va, sí que queres. Bueno, un pouco sí. A mí non me importa. Un pouco sí, pero visualmente o de Begoña é moi potente. Moi bonito, É moi potente. Agora este. Sí, ti vai probando. Con este xa nin tenedor, nin... Agora espera, Choni. Tamén o langostino. Espera, Choni. Espera, que creo que temos unha chamada. Alguén quere gañar 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Boa tarde. Hola, Eva de Ourense, non? De Ourense, sí. Moi ben. Que tal andades de temperatura agora por ali? Baixou un pouco, non? Sí, baixou. Bueno, está ben. Chove. A ver, contanos, que tipo de queixo utiliza hoxe Begoña? Requeixo das neves. Correcto, 50 euros que van para Ourense. 50 euros. Moitas gracias. Moi ben, gratiñas a ti por participar. Tens que vir un día ao programa, vale? Bueno. Veña, un bico xigante. Chao. Gracias. Chao. Chao. Choni da Coruña. A ver, dade marmaos, queridos. Uf. Eu excuso chelas xa. No, bueno, a ver. Tranquilidade. Temos a sopa fría ou os tomates verdes fritos de Xulio. Choni da Coruña, quen gaña para ti o a voltas co prato do día de hoxe? Como sempre, os dous están impresionantes. Pero me gusta máis o de Julio. Che deixa un sabor ao acabar distinto ao que te esperas. Eu non me esperaba eso, pero che deixa o sabor ao tomate aí. Está bárbaro, teo. Sorprendidos, Sorprendido, Saltou a noticia. O langostino tamén. Tamén está bo. Pero eso che deixa ese sabor ao tomate verde, é maravilloso. É un sabor... Sí, é diferente. Choni, moitísimas grazas por vir. Pasáchelo ben. Sí, como sempre. Alégrome. Bueno, victoria de Xulia. Nos vémonos mañán. E ademais mañán está Melody aquí. Cuidado, que ven Melody. Oímos ter concurso de imitacións. E estaremos tamén na festa da empanada de bandeira. Ollo, atención. Señoras e señores, quedamos aquí no Quen Anda e Verán, tamén no Voltas co Prato, vémonos mañá, Melody aquí, vai ser isto impresionante. Ata mañá. Chao, bicos a todos e a todas. Grazas por vernos sempre, Televisión de Galicia. Que grande.